O remate das obras nos xardíns Felipe de Castro estaba previsto para finais de marzo. Sen embargo, daquela o Goberno municipal decidiu non recepcionalas ao comprobar que o pavimento instalado pola adxudicataria non correspondía co aprobado no proxecto nin cos requirimentos establecidos por Patrimonio. Hai 2 semanas reiniciabanse os traballos para a reposición do pavimento correcto. Hasta este momento a obra nunca se había recepcionado, había un problema respecto dun criterio de execución da parte superior do pavimentado. Abreuse a circulación debido á afluencia de público que era necesario eses días. Recordamos que coincidía con Semana Santa e San Marcos e demais, estaba perfectamente practicable para que a xente pudera andar por el, e unha vez negociado ca empresa correspondentemente se procedeu a subsanar o error que tanto nós como a Oficina de Patrimonio non aceptaba por válido. Este era o resultado que estaba. Este resultado é o que estaba pactado en principio nos pliegos, é unha acción que non tuvo, insistimos, ningún coste para o Concello, ningún coste, nin real, nin encuberto, por suposto, por moito que xente trate de facer isto. O proxecto supuxo ademais a renovación da rede de saneamento, a recuperación do suministro eléctrico e a mellora da corrente de auga, que permitirá a recuperación das 3 fontes con que contan os xardíns. E non é só a importancia do pavimentado, sino tamén todo o que se fixo en infraestructuras por debaixo. Cambiáronse todas as canalizacións, cambiáronse toda a instalación eléctrica que estaba puenteada, non había nin siquiera cuadros nin diferenciais, quero dicir, calquer persoa podía ter un accidente eléctrico. As tuberías de desagües estaban absolutamente tupidas pola vegetación e pola terra, se restaurou todo e está feita a preinstalación das fontes. Temos 3 fontes que recuperaremos no futuro canto antes poidamos, que é a nosa intención, e que se pondrán en funcionamento como xa recuperamos outras fontes, como o Campo da Feira, como San Francisco, como as fontes do Instituto. Con esta actuación financiada con 90.000 euros procedentes de fondos europeos, o Concello de Noia avanza na mellora do conxunto principal do centro urbano xunto coa Alameda e o Campo da Feira. Trátase dun proxecto integral, non, de recuperación de espacios que estaban prácticamente abandonados, como era o caso de Felipe de Castro, sobre todo polo pavimento, que non podían transitar persoas en silla de rodas ou incluso carritos ou nenos con bicis e demais. Agora sí, con este novo pavimento sí que se permite. Actuouse tamén sobre o Campo da Feira, que é un campo da feira que vai ter moitísima actividade entre o verán, como dicía o alcalde, tamén o parque infantil, que se vai cambiar un pavimento que leva anos degradado, e por suposto tamén o empedrado da zona de diante do casino.